Boa tarde a todos e todas. Agora teño o gusto de presentar a conferenciante María Leire, quen nos ven a falar de O tempo dos vencidos e das vencidas, María Zambrano e Rafael Vieste. Cabe sinalar, por un lado, que María Leire é unha filósofa e profesora galega que traballa actualmente no IES de Ames e que está titulada en Filosofía e Ciencias de Educación pola USC e en Deseño pola Escola de Artes Aplicadas e Oficios Artísticos Mestre Mateo. E, por outro lado, tamén cabe dicir que o tema desta ponencia é unha cuestión que ten moi traballada, sobre a cal leva reflexionando na última década, cunha ponencia no Consello da Cultura Galega no 2012, un artigo na revista filosófica Ágora no 14, e que foi objeto da súa tese doutoral publicado ano pasado, baixo o título Imaxes do vencido María Zambrano e Rafael Vieste, e que se pode atopar en Dialnet. Dándolle unha volta a esta tese, estuven observando, pois, digamos, o gran traballo e profundimento, digamos, con que María Leire profundizou en este tema, tanto no pensamento de cada un destes autores como os fíos conductores, digamos, que conectan ambos, remarcando, por exemplo, que ambos se poden englobar nunha filosofía do sentir e un dar voz aos vencidos, e que teñen máis en común do que poida parecer e que xa non o vai explicar ela na ponencia. Que sei que hai bastante xente que está bastante interesado en ver cal ese vínculo, porque xa se comentou, digamos, nos días anteriores, entre bambalinas. Tamén na referencia aos vencidos podemos apreciar a súa defensa da memoria histórica e democrática, a cal tamén se aprecia en que na actualidade está inmersa nun proxecto de formación sobre redes de cooperación en memoria democrática e os dereitos humanos. Así que, sin máis, deixo vos con María Leire. Non sei se está isto funcionando, creo que sí. Hola, moi boas tardes a todas, a todos, as compañeiras, compañeiros que tantos anos compartimos este espazo e agora que vemos renovado co fillo dun compañeiro de carreira, ademais, ¿no? Sabia Nova, Paraula Castelao. Tamén quería agradecer a María Xosé Agra, que foi a miña directora de tese e está hoxe aquí, e a Rosa Ríos Gatel, que tamén foi directora de tese, aínda que non está aquí, que profesora en Barcelona, xubilada, o gran traballo que fixeron e que me permitiron estar hoxe onde estou. Me gustaría, antes que nada, empezar falando de Dieste como unha figura que debemos reivindicar aquí, na Aula Castelao, como pensador, aparte de outras cosas que vou a ir sinalando ao longo da miña ponencia, porque foi un autor galego, como todos sabedes, de Rianxo, do grupo no que estaba o seu irmán Eduardo Dieste, 17 anos maior que él, amigo de Castelao, de Manuel Antonio, de Rosierius, Curmán de Manuel Antonio, o Sinsua, que foron curmáns de Castelao malogrados tras ese suicidio previo a posible o asesinato por namás dos fascistas. Dieste escribe un artigo moi interesante no Linde da Liberdade, unha morte de Lanzal, que está recompilado en Entre a Terra e o Ceo, un libro de artigos dos anos 20, no que se ve a pulsión de Dieste deses primeiros anos moi preocupado pois, por asuntos como a normativación da lingua galega e o Estatuto dos Traballadores, o povo, sempre o povo, va a ser un fío conductor que este constante na obra de Zambrano e Dieste. E en esa Francia de traballo do povo vou a situar a miña análise dos vencidos. Comparto con Isabel Balza, que falou espléndidamente pola mañán, que o eixo do pensamento de Zambrano é o tempo. Pero eu, a través da liña de investigación que abrín, quisen poñer unha faciana a ese tempo. E esa faciana é o tempo das vencidas, das mulleres, sobre todo, tamén hai vencidos, pero son sobre todo esas que ela denomina a estirpe de Antígona. Irei pouco a pouco contándovos algo sobre esta estirpe, pero vou a empezar o meu relatorio falando do tempo, do contexto histórico que lles tocou vivir
a Zambrano e a Dieste, por que os traigo xuntos a Zambrano e Dieste. Despois falarei un pouco da visión do tempo en ambos autores para finalizar concretando en varias figuras, non moitas, porque o tempo é breve, pero bueno, despois se alguén quere preguntarme sobre alguna figura que non trouxen aquí, pois podes facelo. Xa, pois, debatimos sobre eso. Bueno, o meu traballo de tese empezou sendo un traballo sobre as mulleres de Zambrano, ata que decateime que era un tema demasiado traballado xa, ¿no? Eu quería facer algo novo, e facer algo novo sobre Zambrano pues, tampouco era doado, porque hai moitísimas teses de doutoramento sobre Zambrano. Nun momento dado, topei unha carta de Rafael Dieste, unha carta datada o 17 de abril de 1975, no que fala de sorprendentes coincidencias entre a obra da súa amiga María Zambrano e a propia obra. ¿No? Decía incluso que a palabra sorprendentes coincidencias, que eso de coincidencias era incluso inxusto. E hai moitos elementos que nos inducen a pensar que é así, que hai máis que coincidencias. Bueno, empezando xa polo tipo de filosofía que desenvolven ambos os dous autores, ¿no? A razón poética, esa razón reivindicada por Zambrano. Despois vos lerei un anaco dunha carta a Dieste onde aparece por primeira vez esta idea. Bueno, vou entón a empezar con ese contexto no que se orden as primeiras inquedanzas dos autores que nos convocan hoxe, ¿no? Como vos decía antes, o primeiro que va a xuntar a visión filosófica de Zambrano e de Dieste e de toda unha xeración que Zambrano denomina a xeración do Touro fronte a xeración de Ortega, a xeración inmediatamente anterior, que ven o Touro dende a Barreira, eles son os sacrificados. ¿No? Esta xeración do Touro van a ter unha inquedanza primeira e directriz de toda a obra dende os primeiros anos ata o final da súa vida, que é o povo. Un saber para o povo e dende o povo. Neses primeiros anos, aparte, teñen outro tipo de reivindicacións, por exemplo, o tema da lingua, normativizar o idioma galego, no caso de Dieste, o tema das mulleres, no caso de María Zambrano, nunha columna que se titulaba así, precisamente, Mujeres, vai a reivindicar o estatuto novo da muller que saia a fora da casa, que saia do ámbito doméstico e incluso chega a denunciar a violencia de xénero, ¿no? Chega a decir por lo menos que non nos maten, un escrito cando ela tiña 24 anos. Traballan en distintos xornais, por exemplo, Hora de España, do que falarei un pouco, ¿no? El Mono Azul, Madrid, Nueva Cultura, El Buque Rojo, ou a participación nas misións pedagóxicas. ¿No? Va a haber moitísimos autores en esta franxa temporal que van a traballar tanto en Hora de España como en misións pedagóxicas, e van a ser un dos grandes fitos. De feito, Dieste fala do grupo Hora de España. Escribiron en xornais, impartiron clases na universidade, foron críticos de arte, ambos os dous, ensaístas, poetas e activistas comprometidos cos problemas reais do povo. A semade, Rafael Dieste foi matemático, bo intérprete ao piano e guionista de curtametraxes. Bueno, foi o crítico de cabeceira dos renovadores da plástica galega, hai que decilo, non? E María Zambrano tamén foi unha muller moi interesada polo ámbito da arte, da pintura. Ten un libro, Algunos lugares de la pintura, no que deixa as súas reflexións e, en algúns casos, moi próxima a seu amigo Rafael Dieste. Bueno, os nosos autores do pasado século pensaron sobre as coordenadas temporais partindo de varias tradicións, ¿no? Partindo de varias tradicións filosóficas. Unha é a tradición que procede pues, de Europa e tamén de en ese momento dos autores que escribían en España, ¿no? Nietzsche, Heidegger, Husserl, Dilthey, Bersón, Ortega y Gasset, Unamuno, Machado. Pero hai outra tradición que vai a reivindicar Zambrano, da que Dieste tampouco é alleo, que é a tradición que procede do realismo español, que procede da mística, da literatura, de figuras como Teresa de Ávila, Miguel de Molinos,
autores que son escritores, ¿no? Por exemplo, Galdós, María Zambrano vai a traballar moitísimo as mujeres de Galdós, un libro dela, ¿no? Viviron a dictadura de Primo de Rivera, a Guerra Civil e o remate da Segunda República, o dramático remate da Segunda República para eles e o exilio, ¿no? De feito, Rei Núñez, na biografía de Dieste, ten como subtítulo Travesía dun século, ¿no? Porque realmente son habitantes de todo o século XX, percorren o século XX con todas esas convulsións, con todas esas guerras e con todas esas feridas das que van a dar conta de unha maneira moi singular os dous autores. Describiron nas súas páxinas unha etapa que abrangue todo o século XX, como decía, coñeceron as vanguardas artísticas, os grandes persoeiros do seu momento. Percorren o pasado século sementando de traballos cuxa lectura actual serve para visualizar os fíos perdidos dunha tradición cultural apartada tras a derrota da Guerra Civil. María Zambrano regresa a España o 20 de novembro de 1984, ao final da súa vida, tras 45 anos no exilio, traída sobre todo por un grupo de intelectuais que fundarán despois a fundación que leva o seu nome en Vélez, Málaga, e que lle permitirán pues, poder sobrevivir, porque malvivía en la pies, no Xura francés, e ela, pues, en ese momento, está moi, moi, moi mal de saúde e volve a España pues, xa prácticamente para morrer, ¿no? En cambio, bueno, e recibe premios en ese momento, por exemplo, o Príncipe de Asturias, que o recibe antes xa de volver a España, despois o Cervantes, ou, por exemplo, o recoñecemento na Universidade de Málaga como doutora honoris causa. Porén, o seu pensamento continua sendo un espazo de sospeita e dúbida. E Rafael Dieste se sitúa tamén no eido literario con escasa rotundidade, malia que tampouco podemos reducilo a este. Volve aínda na dictadura, algo que vai a facer que se sea moito máis complexo o recoñecemento, ¿no?, deste gran autor, deste gran pensador, un pensador que podemos decir que é renacentista, ¿no?, con todas estas vertentes que chega a traballar. Volve o 21 de agosto de 1971. Zambrano entende o pensamento español como un saber non sistemático. Isto tamén, de alguma maneira, é interesante, ¿no?, porque o feito de que o pensamento español non sexa sistemático tamén o salva do que ela considera a violencia da filosofía, a violencia do pensamento. A filosofía nace do asombro, do zaumasin, pero tamén dentro dese asombro está a violencia. E, en cambio, no realismo español non existe esa separación que ve ela na tradición greco-cristiana de ela. Ese pensamento pues, veo a través de místicos, poetas, escritores en xeral, como decía xa antes, ¿no?, San Juan de la Cruz, Teresa, Santa Teresa, Cervantes, Galdós, son os referentes que ela menciona. Tradición que tamén aperta o noso escritor Rafael Dieste. A reflexión filosófica chega na península a través de canles diferentes aos que foron empregados a cotío no resto de Europa. Dieste tamén se sitúa nun lugar incómodo, igual que Zambrano. Ambos son republicanos. Ambos os dous son republicanos, de esquerdas, pero non son comunistas. Non estiveron adscritos a partido político algún ao longo de toda a súa vida. Non perteceron a ningún partido. Sentíronse libres, sentíronse con un discurso que non quería estar apresado nin ser pues, algo do que se pudieran arrepentir de alguna maneira. Sin embargo, podemos decir que foron autores moi comprometidos. De feito, Dieste, en algunhas cartas a seu irmán Eduardo, 17 anos maior que él, o amigo de Castelao, di, eu non son comunista, pero si hai que decir que o son para estar en contra do feixismo, que decía él, o fascismo, sin ningún problema, ¿no? No caso de Dieste, galego, defensor do noso idioma e cultura, pero non nacionalista. A cerna da miña análise sobre as obras dos autores republicanos céntrase, perdón, nas criaturas a medio nacer,
as vencidas. Como dicía, as que non gozan do espazo preciso para acabar de ser. Agardan nos lindes da cidade, circundan o humano. Bueno, circundan o humano, está falando de vencidos, pero non están falando de vencidos dende unha perspectiva victimista. De feito, Estelle Irizarry, unha filóloga norteamericana que coñece a obra de Dieste por Eugenio Granel, moi amigo de Dieste, estivo na súa casa en Barcelona, membro do PON, artista, como todos sabedes, pois Estelle Irizarry di, hai tres obras que inauguran a posguerra española. A obra de Cela, La familia de Pascual Duarte, Nada, de Carmela Foret, e Historias e invenciones de Félix Muriel, de Rafael Dieste. Historias e invenciones de Félix Muriel non é un canto a desesperación, sino todo o contrario. A esperanza, ese eros da esperanza, aparece constantemente na obra de Zambrano e na obra de Rafael Dieste. Os vencidos e as vencidas, que casi todas son vencidas, por certo, hai que decirlo ben claro, son o armazón do encofrado social, elemento mediador, nangueira de transformación da comunidade. Os nosos autores ofrecen a través deles unha mirada aguda, pero, como decía, non é cáustica nin victimista, para nada. Sobre eses pequenos seres feridos polas esgazaduras da vida, da existencia, que eles tamén experimentan, eles tamén forman parte do elenco dos vencidos. Esgazaduras que aproximaos ao sentimento que experimentan tra a diáspora republicana, provocada pola derrota na Guerra Civil e a consecuente proclamación da ditadura franquista. Son os seres caídos que terán a súa réplica nun mundo sobre o cal gravita a vida consciente. É dicir, de alguna maneira, están aí, debaixo, pero sosteñen a todo o que aparece á luz. Un pouco na liña do que explicaba hoxe Isabel Balza na súa espléndida charla sobre o tempo, ¿no? Tamén hai un tempo caído e tamén hai uns seres caídos. O tempo dos vencidos e das vencidas é o correspondente a un saber somersido preconceptual, pretextual, un saber anterior ao abrente da palabra, o saber poético. Comezaremos partillando sobre o tempo concreto que lles toca vivir para visualizar as coordenadas do discurso, o primeiro momento de encontro, os proxectos comuns que levarán a cabo e, finalmente, o exilio. Contanos, María Zambrano, nun artigo en Diario 16, Rafael Dieste e o seu enigma, un artigo que xa escribe cando morrera Dieste, o 26 de maio de 1985, perdón, como se coñeceron nun faladoiro moi coñecido, en la granja de Lenar, ¿no? Un faladoiro onde acudían personaxes senlleiros como Azaña, Miguel Hernández, os Dieste, o Círculo de Rianxo de Rafael, e María Zambrano, Miguel Hernández e tantos outros, ¿no? Zambrano, nese momento, coñece a Dieste, según nos contaba Arturo Casas, no segundo semestre do ano 31. E discuten sobre a insuficiencia da fenomenoloxía, que en ese momento estaba tan de moda. E que va a ser un tema que tamén, de alguna maneira, ela toca no seu traballo sobre o tempo, sobre os soños e o tempo. Entende que Dieste é un interlocutor intelixente, un interlocutor que ela recoñece como un verdadeiro filósofo fronte a outros que están nun redil, di, onde non, de aí non sae, non? Unha situación abafante da filosofía, ela describe. Ela estaba buscando unha filosofía distinta, non? A razón poética é unha razón que disinte con esa razón que para algúns era a canónica, non? Nese texto sitúa a seu amigo nunha tradición diversiente, aberta aos espazos que os vinculan. Unha filosofía do sentir máis que do ser, recorrendo, a través das súas escritas, a un emprego extenso da palabra, allea aos focos do poder e comprometidos co seu tempo. De feito, ela chega a recoñecer a Rafael Dieste como un benaventurado. Bueno, Zambrano ten unha obra que seguramente coñecedes, Los Bienaventurados, e di que Dieste era un benaventurado. E ser un benaventurado é amar sen drama, que é un pouco o que fan eles, amar sen drama.
A autora percibe a Dieste como alguén que pertencía ao seu destino, a pesar de non experimentar demasiados encontros ao longo da súa vida. Como vos conto, pues participaron xuntos en Hora de España, nas misións pedagóxicas e despois, tras o exilio, pues non teño datos de que se volveran a ver. Sin embargo, continuou a súa relación, intercambio epistolar, tamén chamadas telefónicas e moita colaboración, porque en ese momento pues, vivían moi malamente, entón tían que escribir artigos para sobrevivir e se axudaba moitísimo en ese sentido. Bueno, se coñecen traballando, bueno, se coñecen en la granja de Lenar, pero despois traballando en misións pedagóxicas, que foi ese gran proxecto que se desenvolveu durante a Segunda República, pero que xa viña de antes, ¿no? E no ano 32, Dieste pide unha beca á Junta de Ampliación de Estudos, a Junta de Ampliación de Estudos, para pues, estudar a fala, os costumes. Ele estaba moi interesado na fala popular. De feito, o seu discurso de ingreso na Real Academia Galega é sobre a fala popular e sempre vai ser unha teima que lle interesa aos dous, o tema da oralidade, da palabra, é constante, non? E entón reúnese con Pedro Salinas, o secretario, sen moitos azos, non? Despois ten unha entrevista máis inspirada con Cosío, todo isto aparece en un libro de Marga Romero, entrevistas con Rafael Dieste, moi interesante, porque conta entre liñas, non? Moitos detalles da vida de Dieste. E aí xa consigue unha beca para o estranxeiro para o ano seguinte e lle propoñen que cree un teatro de monicreques para as misións. E el ali se sinte moi cómodo. É un traballo, pero non é un traballo de funcionario, como di el, ¿no? Síntese un xograr de rara especie, que están constantemente traballando co pobo, inspirando, tratan de educar o pobo, pero dende unha posición non elitista. De feito, hai unha anécdota que conta no libro de Marga Romero, na que chega un inspector e empeza a sinalar co dedo ao pobo: vos que non sabedes desto, que non sabedes do outro, que non sabedes das árbores, que non tedes cultura, a ver se espertades diante destes homes. E entón María Zambrano lle di a Dieste: a ver, este home botou a perder todo, tens que sair ti, Rafael. E Rafael, que tiña un talante tan mediador, tan educado, tan correcto, saiu, empezou a gabar a cultura do pobo, dicindolles que todo saía deles, ¿no? Ese espírito tamén moi de Machado, que di cando falamos de alta cultura, falamos de Cervantes, falamos de Tolstoi, eu non estou na alta cultura, eu son un folclorista, e cando escoitedes que digo algo importante é porque escoitei antes ao pobo. E eles estaban en esa en ese vínculo con Machado, ¿no? Dentro de dos autores que lles inspiraron, foi unha figura moi importante. Bueno, dentro dese grupo de misioneiros, vou a decir unha serie de nomes porque é importante tamén comentar quenes estaban aí, ainda que seguro que quedan outros sin decir, ¿no? Pero, por exemplo, Antonio Sánchez Barbudo, María Zambrano, Eduardo Vicente, Ramón Gaya, Arturo Serrano Plaja, Luis Cernuda, Otero Espasandín, Emilio Azcoaga, Lorenzo Varela, Urbano Lubris, Miguel Prieto, Antonio Ramos, Cándido Fernández Mazas, and go on, ¿no? Con diversas liñas de traballo. Para o autor de Rianxo, as fontes das que beben as misións son institucionalistas, por unha banda, Giner de los Ríos, Bartolomé Cosío, Antonio Machado. Pola outra, era un grupo moi crítico co exceso de demanda cultural dos institucionalistas. Bueno, tamén isto aparece reflexiado nos textos de Dieste dos anos 20 en Antraterra e o Ceo, cando él, de alguna maneira, ten esa disidencia racional que di Arturo Casas con respecto a xiración nos. É dicir, queren unha cultura menos elitista, que este máis na raíz do pobo. Buscan esa raíz e creen que a cultura ten que partir de aí e ter como raíz e meta ao pobo. Outro dos proxectos comuns atopámolo en Hora de España, unha revista publicada na España republicana, estabilizada, bueno,
publicada, empeza a publicarse en Valencia do 37, cando xa a República ten que trasladarse a Valencia, e remata en Barcelona en novembro do 38. Contan que o número 23 estaba ali no prelo, pero xa que a invasión do general Yagüe entran as tropas dos sublevados a Cataluña e xa non se pode publicar. Pero publicouse moitos anos despois, nos anos 70, se publica unha edición facsímil que paga pena revisar en Laia. Hai unha riqueza enorme para reconstruir a memoria do noso país. Bueno, dentro deste grupo Hora de España, diré que foi creada por Sánchez Barbudo, Rafael Dieste e Manuel Alto Laguirre, que eran encargados da dirección, de edición. Juan Gil Albert, Ramón Galla, dos debuxos e viñetas. Pero eran demasiado novos, tiñan entre 25 e 30 anos. Por iso, moitas veces, algúns decían que non a crearon eles, que foron os colaboradores os que a crearan, pero non é certo, non? En sucesivos números se foron xuntando outras personas, entre outras María Zambrano, ¿no? Arturo Serrano Plaja, Ángel Gaos, irmán do filósofo José Gaos, María Zambrano, Enrique Casal Chapí e José María Quiroga Pla. O grupo tamén contará con moitos colaboradores, como por exemplo, o comentado anteriormente, Antonio Machado, Pablo Neruda, Miguel Hernández, Herrera Petere, que tamén estaban na guerra e o chamaban o batallón do talento porque estaban de corresponsais de guerra escribindo poesía, ¿no? Poesía coa sangue aberta, ¿no? Coagulada, participando da guerra. Ademais de Zambrano, temos que sinalar que houve outras mulleres que estiveron aí escribindo textos como Blanca Chacel, Rosa Chacel, e Resina de Champurcín, que por certo escribe un artigo sobre a nosa poetisa Rosalía de Castro, ademais queixándose que en ese momento de guerra ninguén se acorda de esa onomástica e que hai que recordar a Rosalía e ademais fai un alegato da literatura femenina moi bonito, moi fermoso que vos aconsello ler. Concha Méndez, Clemencia Miró, Margarita Nelken, Ana Sellers, Concha Zardolla. Ainda que non pertence a este grupo, gostaríame mencionar a Carmen Muñoz Manzano, que foi a muller de Rafael Dieste, que viviu unha vida entre bambalinas, ¿no? Sempre a sombra de Dieste. De feito, Alto Laguirre di que sempre recordará a Dieste con un mechón de pelo sobre a súa frente e a súa muller, Carmen Muñoz, como unha discípula enamorada. Unha muller con un talento enorme, moi culta, deixounos máis de 500 cartas que forman parte do legado da memoria histórica do noso país, deu conferencias, escribiu libros, participou en editoriais nas que participaba Dieste e, sobre todo, foi arquiveira e transcriptora de moitas obras de Dieste. E moitas delas non se conservarían se non fora por ela, porque Dieste era un tipo moi curioso que, ao mellor, escribía un texto e, de repente, quería queimalo ou esnaquizalo, ata que Carmen Muñoz pues, tivo a estratasema de poñer un papel calco na máquina de escribir. E cando Dieste, anos despois, quiso recuperar algúns textos, pois pudo, gracias a esta argucia da súa muller. Bueno, unha vez que fixen un pouco este panorama rápido do contexto no que, donde participaron en algúns proxectos comuns, vou a leer un pequeno anaco dunha carta escrita no ano 44 o 7 de novembro do 44, no que por primeira vez María Zambrano va a falar de razón poética. E curiosamente un texto dedicado, unha carta que envía a seu amigo Rafael Dieste. Hace ya años, en la guerra, sentí que no eran nuevos principios ni una reforma de la razón, como Ortega había postulado en los últimos cursos, lo que ha de salvarnos, sino algo que sea razón, pero más ancho, algo que se deslice también por los interiores, como una gota de aceite que apacigua y suaviza, una gota de felicidad. Razón poética,
puntos suspensivos. Es lo que vengo buscando. Y ella no es como la otra. Tiene, ha de tener, muchas formas. Será la misma en géneros diferentes. Que eso veo que van a facer. Xéneros diferentes. Unha razón máis ancha. Dieste e Zambrano rexeitan concepcións derivadas do racionalismo e do idealismo por afastarse do pobo e ser transmisoras dunha grande violencia, como decía ao principio. Fronte ás concepcións ontoloxistas fortemente impregnadas nos discursos culturais do momento, apostarán pola raizame emocional e axiolóxica. María Zambrano fala no seu libro Pensamiento y poesía en la vida española de 1939 da soberbia do idealismo. E Rafael Dieste, na mesma liña, na súa obra póstuma Tablas de un naufragio, acusa a Heidegger de sacrificar as realidades ónticas fronte ao ser. Na mesma liña que Levinas falaba do idealismo dos soberbios no mundo heideggeriano, na súa obra sobre Maurice Blanchot, considerando non ser quen de manter a miseria do mundo, non tendo ollos máis que para eses príncipes que máis que nada compoñen paisaxes no canto de albergalos. Bueno, isto é moi importante para min porque en esta franxa de reivindicación de unha filosofía determinada que resita estos altos, estas altos cumios nos que se movían algúns filósofos, va ser a raíz do meu estudo que as figuras dos vencidos. Esas figuras miúdas que transitan nos lindes da quívitas, afastadas dos focos do poder, dotadas dunha concreción temporal significativa do seu estado de illamento. Son personaxes eivados, criaturas a medio nacer, monstruos que co seu ruxe e ruxe, coas súas vidas fora da ágora, serán quen de configurar a cara visible da comunidade. Igual que pasaba ca concepción temporal, temos que decilo, no plano da realidade humana, va a concebir un pouco o mesmo Zambrano e tamén Rafael Dieste. Figuras arquetípicas, femininas maiormente, como decía antes, Antígona, Diotima, Eloísa, Eloísa do Paráclito, a compañeira de Pedro Abelardo, pero que ela tamén pensaba, ¿no? Non é só a compañeira de Pedro Abelardo, Tristana de Galdós, ou Lucrecia de León, que foi unha visionaria do século de ouro, que ela estuda, aínda que en textos moi, moi espallados, que non chegaron a callar máis que como un prólogo dun libro, e eu traballei para a miña tese. Ou, no, por outra banda, en Seres miúdos de historias e invenciones de Félix Muriel, de Rafael Dieste, que, por certo, en algúns escritos de Nova Galicia e de outras revistas, Dieste se facía chamar Félix Muriel, ¿no? Utiliza este pseudónimo. Muriel era o segundo apelido de seu pai. De Viaxe e fin de Don Frontán, outra obra de Dieste, ou dos personaxes de Dos arquivos do Trasno, ou dos personaxes de La isla, Tablas de un naufragio, que son obras que él escribe, algunhas nos anos 50. Por exemplo, La isla vai a ser dictada de viva voz a súa muller, Carmen Muñoz, en 7 días. E aí queda a obra. Despois, cando él está a piques de morrer, lle di a Carmen, teño que poñerme con eso, pero bueno, ten ese accidente fatal, e morre, e quedou así. E se publica, Carmen Muñoz decide publicarlo tal e como quedou, di que se responsabiliza de esa publicación, pero para mí é unha obra fantástica, é unha obra que na que mezcla moitos rexistros, a filosofía, a mística, a literatura, unha obra verdadeiramente onde notamos a razón poética vertida totalmente en un texto de realismo máxico que diría Estel Irizarri. Entre outras das creadas polo noso autor galego, con elas somos quen de rescatar o saber somerxido representativo desta nova razón. Os autores que nos ocupan plasman a través dos personaxes vencidos
un tempo diverso. Estas figuras son a expresión dunha historia construída sobre os sacrificios. Deste xeito, Rafael Dieste, na obra de 1935, La vieja piel del mundo, unha obra que recolle o título de Un soño, de Carmen Muñoz. Carmen Muñoz, ao parecer, soñaba moito e a veces el lle plantexaba problemas xeométricos e matemáticos e ela non era quen de resolvelos e a veces soñaba e lle daba resposta e Rafael lle decía: eres máis lista soñando que experta. E en Un soño de Carmen Muñoz, ela estaba escribindo un texto e estaba vestida como Santa Teresa, decía ela, con unha pluma, e él pasaba por detrás e decía: que escribes? E ela decía: La vieja piel del mundo. Entón, él recolle esta anécdota para poñerlle título a esta obra, que é unha obra filosófica, un ensaio filosófico. Reflexiona sobre a orixe do teatro. Fronte a tese de Nietzsche, na obra A orixe da traxedia no espírito da música, non concibe a conciliación entre Apolo e Dioniso, introducindo a Hermes, unha figura que representa o mediador, ¿no?, o mensaxeiro entre o mundo real e o mundo ideal, para darlle sentido a orixe da traxedia. O propio Dieste tamén practica moito esa razón mediadora, ¿no? É un pouco un Hermes dentro da filosofía. O fundamento da traxedia consiste en darlle sentido ao tempo, di él, entendendo a historia como conxunto de tempos sucesivos, como decía hoxe Isabel Balza, un todo cortado por nadas, apunta Carlos Gourméndez sobre esta interpretación, e isto é tal cual a interpretación que nos dá Zambrano, é dicir, o tempo ten esas burbullas de atemporalidade que posibilitan o tempo da conciencia. Concepción que coincide con o pensamento de Zambrano, como vos dicía, é precisa unha inversión dos tempos nos que foi desenvolvida a historia, desnacer, recuperar unha temporalidade anterior aos conceptos, enmarcada na linguaxe poética. Bueno, en Horizonte de liberalismo, que é a primeira obra escrita por Zambrano en 1930, di que compre humanizar o tempo. Hai que humanizar o tempo. Necesitamos obreiros do tempo, di ela, para que chegamos ao concepto que despois desenvolverá anos máis tarde en Persona e Democracia e chega a falar de que é ser persoa. Ser persoa é un individuo dotado de conciencia. Zambrano asimila a descontinuidade procedente da ocultación dos soños a posibilidade de transcorrer temporal. O tempo, afirma, pode ser transitado de moitas maneiras. Fronte ao tempo continuo, as fracturas temporais que adoitan as características da eternidade espinociana, en algúns textos fala desto, en outros fala que son como unha sorte de un parmenidio, ¿no?, sin fendas, sin intersticios, sin separacións, representan as burbullas da atemporalidade, con A privativa. Ambos os dous autores contemplanas no marco dunha concepción na que ten cabida a humanización da historia. Pódese así sair do tempo cadea condena, do que fala Zambrano, ese tempo sucesivo, do que tamén escoitábamos pola mañán, ¿no?, ese tempo que ao final é infernal, ¿no?, cando o tempo non é máis que unha sucesión, cando é monótono, o compara cos discursos hitlerianos, ¿no?, que non teñen ritmo, que todo igual, é a idea do totalitarismo, todo igual, incluso o tempo estancado. Pódese así sair do tempo cadea condena do que fala Zambrano, liberando a historia do sacrificio. Na súa obra juvenil, como vos decía antes, Horizonte de liberalismo, analiza o fenómeno revolucionario como unha política que aspira á eternidade, a arquitecturas que duren sempre. E ela renuncia a esta visión da historia como unha arquitectura. Máis ben cree que é a música a que debe de representar como arte a historia da humanidade. A arte que debe representarla ten que ser algo máis relacionado co pitagorismo, igual que pensa Dieste, igual que pensan outros autores, como, por exemplo, Wittgenstein ou Schopenhauer, ¿no? Fronte ás políticas conservadoras que pretenden embalsar un concepto que utilizaba moito o seu pai, Blas Zambrano, que era moi amigo de Antonio Machado,
eran compañeros de tertulias na Segovia do momento, publicaban en revistas e en xornais xuntos. A historia, dentro destas arquitecturas que aspiran á eternidade, pues, queren que dure sempre, ¿no? Queren eternizalas. E fronte a esas políticas conservadoras que pretenden embalsar a historia, mineralizar a historia, diela, baseadas nunha percepción lineal e progresiva do tempo, defende desempantanala, ¿no? Como si houbera un auga aí remansada que estivera empodrecendo e que houbera que darlle saída. Por outra banda, Rafael Dieste, o Rafael Dieste de la vieja piel del mundo, representa, segundo afirma Arturo Casas, experto en Rafael Dieste, unha concepción temporal moi próxima a desenvolvida por Zambrano en Persona e Democracia de 1958. A historia debe transitar de tráxica a ética, evitando o erro da concepción temporal de todo absolutismo, reter e deter o tempo. Implícita a devandita interpretación da historia está a crítica á idea de progreso que aparece nas súas obras. Bueno, eu vou a contar algunhas historias dos autores nas que reflicten, pues, Rafael Dieste, por suposto, dunha maneira narrativa, a través dos seus contos, esta concepción non lineal, ¿no? Por exemplo, en El jardín de Plinio, que é un conto que aparece en Historias e invenciones de Félix Muriel, pues Plinio non é o egresio historiador, ¿no? Sino que é un can, e como o describe Dieste, un can de moitos cruzamentos, ¿no? Un can que habita en unha especie de fallado, un xardín onde cabe todo o refugallo dunha vivienda, ¿no? Habita nunha sorte de maleta, estas maletas antigas que se desplazaban a América, ¿no? Posta en vertical. E hai un mozo, un estudante que vive fora da casa paterna e escribe unha historia en pedazos. E esa historia en pedazos é atopada por un arqueólogo que se chama Don Julián, que ten que ir reconstruíndola, ¿no? Bueno, non sona esta idea, ¿no? A historia en pedazos. Walter Benjamin, esa historia de Angelus Novus de Paul Klee, ¿no? Non é certo que sempre podemos concebir a historia como algo que progrese, ¿no? A veces non acontece isto. Seguramente a historia non sexa lineal. Hai un artigo de Dieste, tamén en Entre a Terra e o Ceo, Misticismo es saudade, no que fala de que o tempo, a pesar de que nos parece que é lineal, non é certo, é unha parábola. Dieste era un xeómetra, ¿no? E di, é unha parábola que ten dous focos, e eses dous focos están otorgados polo desexo. E podemos pensar incluso que esas dúas liñas da parábola en algún momento podan ser horizontais, pero nunca va a ser así, ¿no? O tempo é unha parábola. Esta é a idea. No relato póstumo La isla afirma que os historiadores profesionais seccionaron a historia propiamente dita: mito, lenda e creación dramática. É dicir, que todo isto forma parte da historia. Non podemos seccionar a historia, non podemos prescindir do mito, non podemos prescindir das lendas, non podemos prescindir das tradicións, non podemos prescindir de nada disto, porque isto é historia tamén. Volvendo a apelar a unha razón non seccionada, capaz de ofrecer espazo para a creación, para a poiesis, ¿no? Porque esa razón poética a veces a xente a confunde só con poesía, e non, é unha razón creativa que pode apertar outros rexistros da arte. É a creación en xeral, é a creatividade. Tese a que volverá noutras escritas como nun dos contos de dous arquivos. Él escribe dous arquivos do trasno, ¿no? Un título bastante significativo tamén, ¿no? O arquiveiro é alguén que organiza, ¿no? E o trasno é quen desorganiza, e un pouco está definindo como é o galego, ¿no? Isto explica moi ben Marcial Gondar en Crítica da razón galega, cando di que nos non podemos pensar dende un binarismo, ¿no? Deus é bo, pero o diaño tampouco é malo, ¿no? É dicir, non podemos pensar en branco e en negro. E en estes contos, Rafael Dieste pues, fai uso desa razón poética diversa, plural, que abre abanos distintos
dos conceptos e da posibilidade de entender a realidade. Bueno, pois ten un conto que se titula 11.926, non? Así que nos va a falar de 10.000 anos despois do que pode el estar escribindo isto. E nos fala dun home que está engaiolado en un nicho metálico e di que é como unha cobra engaiolada. A mí isto me chama a atención porque cando Zambrano fala de tempo, tamén fala da serpe. O tempo sempre o relaciona ca serpe e ele fala dunha cobra engaiolada en un nicho metálico. Experta 11.000 anos, 10.000 anos máis tarde e foi preparado por un médico, o doutor Novoa Santos, que non é un personaxe ficticio, como xa sabedes, non? Experto en orientalismo, fisiopatólogo, gran coñecedor da psicanálise, que de alguna maneira vai introducir unha serie de elementos que él estuda en Estrasburgo, na súa estadía en Estrasburgo a España, e preparado por este señor, este home, experta en unha Compostela asolagada, unha Compostela na que en vez de rúas, en vez de casas, en vez de ese casco histórico maravilloso, hai uns homes devorándose. É dicir, que experta 10.000 anos máis tarde e se encorta con un home e un neno devorándose, practicando antropofasia. Non? Bueno, Zambrano, en El hombre y lo divino, di que a primeira relación entre o home e a realidade é a de alimentarse e servirse de alimento. Nas festas das tradicións primitivas, di Zambrano, dábanse tres tipos de cultos, os dirixidos aos deuses, os dirixidos aos mortos e aos ciclos das estacións. Destes últimos desprendíase unha gran liberación, unha forte confianza nas forzas que fan nacer e renacer os froitos da terra e da esperanza. Unha esperanza sen base firme, di ela, sobrenadando como un presentimento. Pero está falando dese ciclo das estacións, non? E de alguna maneira tamén Novoa Santos entende a inmortalidade cando o noso corpo chega a formar parte da terra, tamén de alguna maneira se inmortalizará formando parte dese ciclo da natureza, non? Na narración de Dieste realiza o bucle temporal a través dun futuro que mira ao pasado. O protagonista vese rodeado por seres humanos animalizados, sen valores, nun babel, porque non hai linguas, non? Sen normas, describe unha sorte de apocalipse, no que a palabra andaba perdida. Idea a que volverá no ensayo alas que se nos dan con la palabra. Un texto, un ensayo que aparece en Tablas dun naufragio, como vos decía antes, escrita dos anos 50, creo que do 55, pero que se publica póstumamente. A palabra poética, que non idea, non é idea, di en este ensayo, viaxa en bandadas. Habita nun babel onde ninguén é responsable. As palabras vencidas, sen concerto, esquecen o abrente da palabra. E agora cito: el puro amanecer de la palabra, que no puede emudecer porque ya está muda. Ancorado na esperanza, sen moito sustento da que falaba Zambrano, Dieste decide que o protagonista experte dun soño. É dicir, que isto que parecía unha distopía va a ser un sono, non? Va a ser un soño. Un soño dentro dun soño, dun pesadelo mellor. Espertar chegará a significar a recuperación do tempo da conciencia. Fora do soño e tamén a recuperación do discurso. Entre o mar e a turba do xente, lanza tres disparos. Bueno, porque non vos contei antes que dentro dese nicho metálico levaba unha pistola, uns mistos, unha lanterna eléctrica e unha carta lacrada. Entón, colle a pistola e dispara tres veces. O pobre estaba asfixiado vendo esa xente que non podía falar, que só metía berros e que encima igual o comían. Entón, lanza tres disparos e co terceiro disparo experta e escoita: que merca leite? Devolvelle o tempo presente. Con isto, regresa a reflexión sobre a ausencia de progreso, invertendo a concepción ilustrada, a humanidade afúndese en tempos de violencia, nos que o diálogo é unha quimera.
A liña difusa que separa o soño da vixilia reaparece no seu libro La Isla. O noso autor fusiona a reflexión filosófica co espazo poético e místico, colocando a confusión soño-vixilia no purgatorio, precisando do perdón para escapar do bucle da temporalidade. Bueno, en este conto, curiosísimo, ¿no? Porque de repente non sabes se estás no ceo, se estás no purgatorio, pero o certo é que cando está describindo o ceo, está describindo Galicia, está describindo o mundo dos seus paisanos, ese mundo que él fala de do neno descalzo, porque, claro, non únicamente na casa de Dieste ían eruditos, ían mariñeiros e a xente do campo, e eran os seus colegas de estudos, ¿no? Bueno, pues todo esto aparece en esta obra de La Isla, ¿no? Un ceo que Galicia, colocando a confusión soño visiliano purgatorio, precisando do perdón para escapar do bucle da atemporalidade. Os pesadelos coas súas criaturas monstruosas son liberados a través do eixo do perdón. Un perdón debuxeado, e aquí volve outra vez Dieste a utilizar metáforas de matemático, de xeómetra, a través do xiro dos cabalos que levan ao protagonista o señor Rial e o seu acompañante. O espacio xira como nun espello, borrando o tempo pasando da ofensa. O enemigo dille ao señor Rial que seguirá soñando ata que cada quen poida decir perdóame. É dicir, non está pedindo te perdono, porque ao principio el quere perdoar os demais, pero non consigue nada, sigue no bucle. É dicir, sigue no odio, sigue no rencor. E cando se libera de iso, cando sinte que ten que perdoarse el a sí mesmo, ¿no? Algo moi gnóstico, por outra parte. Nesta escrita, e esas ideas que tamén aparecen tamén na poesía de Dieste, Rojo farol amante, ¿no? Nesta escrita, Dieste desfai o tempo da nosa conciencia para adentrarse no xogo das interferencias do real e o imaginario. O nacemento pode se converter en morte e non saben os personaxes se están vivos ou mortos. A morte na eternidade, porque están aí na eternidade, dá paso ao nacemento na Terra. É dicir, que de repente un grupo de xente se despide porque vai morrer, pero que van a nacer na Terra, non? E aí, bueno, pasan cousas, ¿no? De repente hai barcos, onde un personaxe que se chama Ulises, que é un neno, e chega outro barco, no que aparece un personaxe que o autor di que non o chamou, pero é un personaxe non convidado e se mete na escena. Bueno, cousas moi curiosas. Algúns deciden renacer de novo para saber de onde veñen, como a Diótima Zambraniana. O tempo do revés, presente, pasado e futuro, amalgámanse nun presente no que o delirio deturpa a cronometría canónica. Bueno, xa que falo de Diótima, pronto vos contarei algo sobre ela. Pola súa banda, Zambrano recorrerá tamén a metáfora dos escombros ao presentar a situación do exiliado, camiñando entre os escombros da historia, diferenciando entre a patria como categoría histórica e o mero lugar. Bueno, porque ela tamén di que a patria se descubre no exilio, ¿no? É curioso. Isto, vai a decilo, isto de que a patria como categoría histórica, a diferencia entre eso e o mero lugar, o va a comentar na obra Los Bienaventurados. O espazo dos escombros ten tamén unha faciana positiva, porque aí o exiliado busca tamén a patria, ¿no? Como decíamos. Dieste amósanos noutras escritas diversas facianas do espazo. Por exemplo, no relato de 1943, La peña e el pájaro. Tamén de Historias e invenciones de Félix Muriel. O soño, como espazo iluminador de misterios, posibilita un coñecemento alternativo íntimamente relacionado co soño creador. Recolle nesta liña figuras como a de Sanero, de Armenteira, suspendido na temporalidade da meditación, ¿no? La peña e el pájaro, la peña, ao final é un santo en oración, que leva tantos anos en meditación que se convertiu en unha peña. E Zambrano tamén fala deses santos hindúes que de tanto estar parados
nos seus brazos, como se foran polas das árbores, aniñan pasearos, non? Bueno, agora xa pasando a última parte da miña exposición, vou introducir algunhas figuras vencidas, máis enlleiras dentro das obras dos nosos autores, para escrutar a través delas a temporalidade que a sustenta. Tendo que acoutar a nómina destes personaxes, centrareime na voz de Zambrano a través de Diótima e Antígona. E por outra banda, a mirada de Dieste a través de Don Frontán e Asegurada. As figuras que conforman o universo dos vencidos e das vencidas reproducen unha sabedoría de reconciliación baseada na esperanza. Hai unha erótica da esperanza, como dicía ao principio nos dous autores. Son vagabundos, mendigas, místicos, visionarios, benaventurados, que manteñen un trato coa realidade en constante metamorfose. Estrategias, no fondo, para reflectir unha visión axiolóxica sobre o vivido. Dieste plasma estes arquetipos como acto de desprendemento do espazo literario. Mentres, Zambrano, sen afastarse do seu colega, tematiza o seu horizonte fabulando. Un universo, en definitiva, construído a través dun fluxo centrípeto, é dicir, todos eses seres que están aí nos lindes da cidade, que non se lles permite estar no cerne, na praza, na Quívitas, non? Recollendo o peso inherente de todos e todas as segregadas. A escolla é moi parella en ambos dous pensadores. Dieste traballa arquetipos achegados a seu pobo. Reflicten a súa experiencia nos anos de xuventude, engadíndolle o paso pola Guerra de Marrocos e a do 36, sen esquecer o exilio. Bueno, en Marrocos que tamén va a fundar unha revista, Charamuscas, non? El non deixou nunca de escribir, xa de neno tamén, é dicir, foi constante a súa tarefa creativa, igual que Zambrano. O primeiro artigo que escribe Zambrano é con 10 anos. Con estes ingredientes psicolóxicos configura unha procesión de pequenos seres que pasan xerando o mínimo impacto, porén ensínanos a mirar, no sentido zambraniano, saber mirar é para a autora máis que ver, ser mirados, non? E é tamén a única forma de liberar a unha icona sen destruir a forma que a contén, atraéndoa a nosa vida, deixándoa ser. Bueno, empezaremos a falar de Diótima de Mantinea, a sacerdotisa que Zambrano va a traballar en moitas ocasións. O primeiro texto va a ser do ano 56, pero eu vou a centrarme en unha escrita sobre a instrutora de Sócrates no banquete que aparece en Acción saber sobre el alma, escrito en 1979. Bueno, é curioso que tamén Dieste vai a chamar en algún momento a Zambrano Diótima, ¿no? O canto da sacerdotisa neste texto, bueno, que é un texto tremendamente poético, precioso, a mí é dos textos que máis me gustan de Zambrano, o compara co xemer da parturiente e o choro do que nace. Remítenos a un saber ágrafo, mero son, relacionado coa idea de prenacer e o manancial oculto, dando a luz unha e outra vez para nacer ela mesma. Fronte á racionalidade moderna, sustentada na figura central do suxeito, a razón poética concibe o fluir de Diótima cara á luz, tese que tamén vai a recoller en outro ensaio en épocas de catacumbas. O silencio das catacumbas desaparece a xurdir o rumor do tempo, que compara ao río da inmensidade do tempo. A razón, nacida en tempos de crise, está dotada dunha temporalidade captada en palabras da autora na súa total inmensidade ilimitada, establecendo unha disociación entre tempo de luz, estático, cristalino, calcírculo fisio, e xomersido, e o tempo en épocas de catacumbas,
e a noite escura da alma na que todos os tempos conviven. Vólvense coetáneos, presente, pasado e futuro. A noite escura do humano é a retirada do vello logos. O logos nacente suplanta a razón antiga, razón que só pode ser chorada, concibindo un logos mediador na liña aportada por Dieste no ensayo El alma y el espejo. Un logos que barre zonas do humano afastadas do ámbito deductivo e previo a calquera tipo de colonización, proxectado no espazo do afora, como decíamos antes, ¿no? Esas figuras que están sempre asesiando, pero nunca introducidas no centro da plaza. A descripción da filósofa ten certas concomitancias coa reflexión vertida por Foucault no ensayo sobre Maurice Blanchot, El pensamiento de la fuera. Representa un tipo de discurso non circunscrito a un área determinada, un saber lindeiro a literatura, malia non ser exactamente iso, un saber desde as marxes, onde as palabras adquiren unha singularidade en apertura inusitada. En definitiva, incardina Zambrano a sacerdotisa a un vivir e coñecer conformado por microactos, un tempo elíptico, sempre en apertura e renovación, oposta á circularidade do tempo pechado. Abrangue a posibilidade de variación, non do mesmo, do diferente. Unha formulación oposta á concepción subrepticia dunha idea de progreso lineal, xa que podería entenderse que esta idea está agochada detrás, pero non é isto. Asome a espiral do tempo en dous nivel, en dous niveis, o da historia e dentro deste o da propia historia da filosofía. Lembremos a interpretación anterior de Rafael Dieste na que apunta na mesma dirección. Cabe unha filosofía universal da historia, mas non unha filosofía da historia universal. Negando esta última, nega a posibilidade desa concepción que xorde durante a modernidade e que eles van a rexeitar totalmente. Por certo, me gustaría comentar que en este ensayo sobre Diótima va a defender a oralidade, e os dous defenden a oralidade constantemente. Sen embargo, Zambrano ten un texto que se titula Por que se escribe, no que di que a palabra proferida é unha palabra vencida. E claro, pode ser que alguén diga, pois isto é contradictorio, ¿no? E sen embargo non é contradictorio, porque o vencido dentro do pensamento de Zambrano sempre é un elemento mediador. Por lo tanto, a palabra proferida que queda vencida, porque pode ser esquecida, fronte á palabra escrita que queda aí, registrada, é unha palabra que sempre é mediador, que sempre é canle para a palabra escrita, por lo tanto, é indispensable. O tempo no que Diótima se atopa configura o espazo onírico dos que nunca tiveron voz, dos que non foron convidados ao banquete da historia. Eso lles queda desfacer o texto, albiscar entre os restos do naufraxio da razón unha semente dun novo discurso, esta vez horizontal, de ouvido a ouvido. Diótima, como a mendiga, ou Eloísa, son outras figuras vencidas que eu aquí non trouxen, pero que son tamén representativas das mulleres vencidas dentro da obra, dentro do universo zambraniano, amosan a perda paralelamente a carencia de culpa, a inocencia. Análise moi presente tamén no seu estudo sobre a visionaria do século de ouro, Lucrecia de León. Malia ser o soño de Lucrecia, bueno, va a vaticinar, por exemplo, a caída da Armada Invencible e, bueno, acabará sendo presa polo Tribunal da Inquisición, e Zambrano va a analizar un dos soños desta visionaria. E di que o soño de Lucrecia é un soño de liberdade, onde a conciencia non se distancia, indo cara ao encontro de algo. Atópase con algo non procurado, xa que soño doutros, memoria colectiva, centro orixinal da poesía. Zambrano afirma que os soños compartidos, sendo momentos históricos, pero fora do tempo, constituen instantes claves, configurándose en forma de coñecemento
que responde á necesidade de unha guía. Bueno, sobre a guía, ela tamén ten escrito, ¿no?, a importancia dunha guía en tempos de escuridade, en tempos de penumbra. Os soños compartidos funcionan a modo de guía a través de múltiples tempos. O ser humano vive nacendo e así tomando posesión do seu espazo interior. Non se trata dun saber adquirido, senón dun saber mediador entre a natureza e a historia, permitindo filtrarse algo do divino da natureza na historia humana. Bueno, como decía ela, en Horizonte Liberalismo necesitamos obreiros do tempo, ¿no? Xente que mobilice o tempo, que non o volva algo estanco, como pretendía esa política conservadora que la rexeitaba xa nos primeiros escritos. Pasemos a outra imaxe, esta vez de Rafael Dieste, en Viaxe e fin de Don Frontán, de 1930, con capa de Carlos Maside. Como vos decía antes, el va a ser o teórico de cabeceira das vanguardas, da plástica galega, e va a estar, son os seus amigos tamén, ¿no? O relato recolle o arquetipo do vello sabio e a viaxe como escenario, contextualizado nunha edade, di el, edade media, inmatura e agreste. E isto é importante, ¿no?, porque en esa idade, como teñen estudado, por exemplo, el Emir Zola, un autor que nace en 1926 e morre en 2002, era o compañeiro, o marido de Cristina Campo, amiga de Zambrano, e por medio deles coñece a René Guénon, e estes autores entenden que a modernidade barre con todos os simbolismos, ¿no?, e que hai que irse a eses tempos previos á modernidade para recuperar un tempo aberto, un tempo onde o simbólico teña cabida, ¿no? Isto o di el Emir Zola en Antropología Negativa, ¿no? Resieita a cultura oficial por negar a linguaxe simbólica que les tanto van a reivindicar. O recurso á tradición é unha constante nos nosos autores. Por eso o seu amigo Otero Espasandín va a decir que Dieste é un autor regresivo, porque regresa sempre ao povo, ¿no? O autor galego explora neste drama unhas coordenadas emocionais a partir de elementos originarios no inconsciente colectivo. Según Estel Irizarri, a filóloga que vos comentaba, norteamericana, amiga de Eugenio Granel, que por medio del coñece a obra de Dieste, pues analiza esta figura como a figura do vello sabio, ¿no?, o arquetipo do vello sabio, tras Don Frontán. Transita polo mito intelectualizado nun plano de ambigüedade poética, como afirma Pablo Corbalán, un estudoso tamén desta obra. Mitos que convidan a recrear o pasado nun presente escuro. Dieste xoga cos datos temporais, alleo a unha cronoloxía horizontal. Bueno, de feito, nesta obra de teatro, introduce uns titireteiros que tamén va a facer paralelamente a obra ao drama paralelo de Don Frontán dentro dunha feira, ¿no? O sea, allí unha cronoloxía horizontal, un tempo de vida para colocarse na suspensión propia do topos onírico, un tempo dúctil, acolledor de experiencias posiblemente desbotadas na vida consciente. Emprega métodos oníricos ou surrealistas para cadar verdades non viables por outras canles relacionadas coa función compensatoria que Carl Gustav Jung asigna aos arquetipos. O tempo recolle este nesgo, o decurso do drama a nivel interno, externamente, a propia repetición das tragedias entre pais e fillos, no proceso histórico. Bueno, non me vou a parar moito en esta figura, porque senón non vou a decir outras cosas que me interesa máis decir, simplemente que este es un personaxe tamén vencido e no que tamén aparece a historia dos sacrificios e a historia da compresión do tempo como algo cíclico, como algo que non remata, que non é pechado. Para ir agora aos últimos personaxes, que son dúas mulleres, unha de Zambrano e outra de Dieste. O tempo, xunto ao concepto de xustiza que reclama o propio drama, é a clave central da Antígona zambraniana. Bueno, xa sabemos que na obra de Sófocles
Antígona acaba suicidándose, ¿no? A meten nunha cova con algo de alimentos e ela acaba con un pano suicidándose. Pero no texto La tumba de Antígona escrito en 1967 non se suicida. Isto é importante, ¿no? Porque va a falar dun tempo distinto, obviamente, ¿no? Va a falar dun tempo inacabado, no cal o choro perpetuándose adquire carácter de elexía. De xeito, Antígona para Zambrano trascende o propio xénero da traxedia. A moza de Tebas vese sometida a unha soidade que ten como elemento amplificador o tempo inconcluso. Sálvase da morte do drama, no drama de Zambrano, mas a súa salvación segue sen se resolver. Porque ela cree que nos soños e nas traxedias pasa tamén un espazo onírico, non se salva, non se consigue salvar. Hai que elevar isto a outro tempo, o tempo da supratemporalidade, do que pola mañán falaba Isabel, ¿no? Lembremos con Arturo Casas que o tempo constitúe o elemento chave da interpretación da traxedia na reflexión de Rafael Dieste en La vieja piel del mundo. O mito interactúa con todos os tempos humanamente vividos. Nunha tarefa de mímese estructural, aberta ao dinamismo ofrecido polo decurso histórico e as vidas individualmente concibidas. Visión que, como vemos, desenvolve Zambrano tamén na figura de Antígona. Tratei de establecer un diálogo, porque a obra de Antígona de Zambrano pues, foi estudada moitísimas veces, hai todo un aparato crítico de Virginia Trueba espléndido, entón, claro, eu cando analicei a Zambrano, dixen, pues, pouco máis vou a decir do que se ha estadito. Entón, o que tratei de traballar é a Zambrano e poñer en diálogo esta figura cos seus textos relacionados coa temática temporal, non? Para fondar nas capas cronolóxicas que representan esta figura. Empezaremos sinalando como autora asimila a tese de Schieler, de Max Schieler, da unidade da vida. No pulo afectivo aparece o primeiro estadio da vida. A experiencia humana posúe un carácter xerminativo, transformándose constantemente, circunscribindo a filosofía na supratemporalidade do pensamento humano que o define como especie. Pensamento que viaxa ao longo da historia, renacendo e reaparecendo, tanto na historia individual como na historia colectiva. Antígona é o arquetipo que recolle a esencia da metafísica zambraniana. Con respecto á temporalidade, amósase envolta en varias capas. A primeira é a do propio drama, o tempo da traxedia, actualizado na escrita. ¿No? Zambrano actualiza ese tempo a través da reflexión sobre Antígona, sendo xa supratemporalidade. Coa escrita, ábrese o tempo pechado do conflicto trásico á lucidez da supratemporalidade. O autor trásico, neste caso Zambrano, rescata os semiseres daquilo que la chama, en el sueño creador, extravíos de ser. Debe transformar a infratemporalidade na que habitan os seres da traxedia en supratemporalidade. Esta saída cara a luz é interpretada por Zambrano como autognose na obra Los sueños y el tiempo. Traer a conciencia o sombrío comporta non só a súa colocación no presente, senón tamén o pasar pola baixada aos infernos. Desto fala en Los sueños y el tiempo. Zambrano insiste coa súa obra que non é que viva a icona morta de Sófocles, e que vive realmente ao darlle o tempo presente, constituíndose na forza do vencido, na semente que abrolla naturalmente. Polo tanto, insire a Antígona nunha orde natural, nun tempo cósmico, sendo a metáfora do abrente, da continuidade natural dos días e estacións, algo esencialmente inacabado, como a propia concepción do humano para a autora. Por outra banda, xorde outro estrato temporal, o tempo que a historia debe superar, o das políticas teocráticas, autoritarias, que conviven na Europa de Zambrano. Antígona non pode ser pasado como aquilo que queremos soterrar, esquecer para sempre. A moza de Tebas é expresión
do sangue que lava. Esta idea tamén aparece en Diótima, ¿no? A auga que lava, a historia, o sangue que lava. Limpa, son seres mediadores. Limpa a historia do Occidente ateigada de varóns violentos, di Zambrano. Realiza unha axioloxía do tempo a través de Antígona. Ela non pasa como pasan os tiranos, os que ensanchan a cidade. A moza abre a liberdade a un presente que a erixe en su xeito ético-político, sendo a lei sobre a cal debe transcorrer a historia. E agora vou a ler un breve texto de la tumba de Antígona. Pois la historia, ella, ha de pasar tamén por su anagnórisis. Ha de identificarse en la lei para no despeñarse en una simple historia de perdición o en la historia de una perdición. Fin de cita. Como contrapunto, e agora xa paso á última figura e rematamos, atopamos entre os arquetipos empregados por Dieste a muller entolecida na espera por un home que non dá chegado. Este é un elemento que aparece moito na obra de Dieste, ¿no? As tolas na obra de Dieste son mulleres sen home, desterradas do espazo de diálogo, confundidas coa natureza. Imos a falar da asegurada, ¿no? A asegurada reproduce o drama dunha muller ferida pola perda, home marcha un bo día e ela queda asegurada. Asegurada a que? A nada, ¿no? Entón, a súa vida é ir todos os días á praia, ir todos os días a buscar a seu home, e ninguén fala con ela, porque é unha tola. E un día un neno fala con ela e a nai o castiga, porque ninguén pode falar con a tola, ¿no? Isto recorda un pouco o que di Zambrano da esfinxe. España é unha esfinxe, ninguén pode falar cunha esfinxe. E as víctimas son víctimas precisamente porque ninguén fala con elas. E o que quere unha víctima é ser escoitada. Asegurada reproduce o drama dunha muller ferida pola perda, desprotexida nunha comunidade que asinala e a segrega fronte ás mulleres traballadas por Zambrano, ¿no? Bueno, Zambrano en Eloísa o la existencia de la mujer, un texto dedicado a Eloísa do Paracleto, ¿no? A compañera de Pedro Abelardo, di que Eloísa é unha muller que nace por si mesma e precisamente porque pode producir unha metamorfose dentro da súa vida fronte a aquelas mulleres representadas polos poetas que va a criticar Zambrano, ¿no? Dante, Rilke, que son quen de que as mulleres teñan unha metamorfose aquietándoas, matándoas. Hai un montón de virxes mortas na literatura, ¿no? É dicir, que bonito unha muller tan nova que morre por amor, ¿no? E Zambrano di, bueno, basta xa, ¿no? É dicir, as metamorfoses que queremos non van a ser en morte, as queremos vivas, ¿no? Zambrano recita as Beatrices, as Dulcineas, as doncelas mortas e as amantes infelices. Entende que os poetas, a través desas mulleres que representan a esencia da feminidade, non son quen de atoparlles un espazo nin na vida nin na morte. Son unha existencia poética ao límite, na fronteira e sen voz. Este pensamento androcéntrico impide albiscar a capacidade transformadora das mulleres. Observa como a beleza é asociada a unha cultura do thanatos. A través das que seguen a estirpe de Antígona, vemos a mulleres non domesticadas, liberadas dos controis patriarcais masculinos e dos lazos do sangue, no caso de Antígona, ¿no? Zambrano vía na figura de Eloísa do Paráclito a liberdade de pensar por si mesma. Co mesmo nome a Eloísa de Dieste, porque a asegurada chamase Eloísa, curiosamente, ofrece outro modelo arquetípico. Móvese nun tempo monótono, que a pensadora, que Zambrano interpretaría como o tempo dictatorial, ¿no? O tempo da loucura, da asegurada, o tempo aberto do renacer constante de Antígona, agora convértese nun tempo cadea-condena, ¿no? Ese tempo no que Eloísa asegurada va constantemente á praia, todos os días vai á praia. A Penélope galega non chega a ver a seu home. É un chivo expiatorio, outro arquetipo do vencido, dunha comunidade que non a acolle e a deixe a pasar como quen enxerga a un pasearo, ou as nubes sen entaboar calquera forma de diálogo con ela. O final, a morte ou suicidio, porque non o dixe a claro, Dieste neste texto,
rubrica a expulsión daquela da comunidade. Non se lle pudo dar tempo, non tivo tempo. A nosa pensadora afirma que a piedade é saber tratar co diferente, co misterio, co diferente, co monstruoso, o que está en outro plano cualitativamente distinto ao noso, pero tamén co monstruoso que hai en nós, eh? Non únicamente co diferente, ese mendigo, esa mendiga, ese tal, non, é que nós tamén temos eso co que temos que tratar, tamén temos, non un concepto de piedade católico, non? É outro concepto moito máis rico. A asegurada, perdida de calquera trato, sen piedade, sufre o castigo disciplinario foucaultiano, sen tempo nin existencia posible, como na nave dos tolos. Seguramente coñecedes ese cadro do Bosco, ¿no? Os tolos se metían nunha nave e que morreran en alta mar, ¿no? Do pintor flamenco, abandonada sen piedade. A domesticación do corpo feminino é unha parte importante do seu afastamento do logos. Sen xulgar demasiado opinión de Dieste ao respecto, só constatamos unha visión da temporalidade estanca nos textos nos que describe este tipo de coordenadas nas vidas das mulleres. Bueno, ten outras obras, por exemplo, A Volta, A Bella Lusca, que logo lle cambia de nome, ou Juana Rial, Limonero Florido, que é unha tola que o pobo ao final acaba, é terrible a historia, ¿no? Porque unha muller tola que vive unha casa sin ventás, derrubada, e que ao final o pobo a lapida. É unha historia de unha lapidación dunha muller, ¿no? Terrible. Atopamos mulleres aprisiadas nas reixas das concepcións idealistas nas que a liberación pasaría por romper o espellismo dun tempo totalitario no que a esperanza non ten cabida. Fronte ao tempo creador de símbolos, fronte aos espazos de apertura, encontramos o fondo das traxedias onde os monstros latexan illados sen comunicación no inferno da temporalidade. Dieste diferencia entre o tempo dos novos, o tempo dos vellos e o tempo dos antigos. Bueno, o tempo dos novos e dos vellos non o vou explicar, non? Os novos, os vellos, non hai máis que explicar. Pero o tempo dos antigos, el situaba a Valle no tempo dos antigos, decía, Valle tiña mil anos, non? E o tempo dos antigos, el di que son ese tempo dos camiños sen fin, silandeiros que conducen aos milagres, aos amores perdidos, a cúpulas douradas, bueno, todo moi poético, ¿no? Pero é o tempo realmente no que se producen os símbolos e a creación, ¿no? En definitiva, ¿no? O tempo dos antigos. Os dous primeiros, xa digo que non hai máis que decir, pero o último é o tempo da creación artística, é o tempo da razón poética, dos misterios. Neste tempo, dos amigos, é donde estes dos amigos republicanos rozan as súas escritas, grazas á palabra poética, a que está a nacer na liña da aurora, diría Zambrano, posibilitando as outras, en bandada, diría Dieste, ¿no? En bandada, cando falaba eu antes dese texto, alas que se nos dan con la palabra. En apertura a un novo cronos, unha historia sen sacrificios. Para finalizar, diremos que o saber preconsciente as illas do tempo, porque este saber preconsciente, estas illas do tempo, esta razón poética, temos que insistir en que razón, eh? Fronte a visión, que, por exemplo, onte escoitábamos da poesía, ¿no? Que hai outras cosas que son razón, aquí, cando falamos de razón poética, estamos falando de razón, eh? Non estamos falando de irracionalidade, para nada, é razón. Para finalizar, decía que estas illas de tempo que caracterizan a traxedia e o imaginario dos contos de Rafael Dieste ofrecen a placenta, empregando a expresión zambraniana, da palabra poética, a que, apoderándose da súa orixe, apunta as coordenadas dun tempo que está a nacer, na que os arquetipos do vencido, a calormona psíquica, tomando prestada esta expresión de Cerezo Galán cando se refire á mitoloxía, ao mito, renazan totalmente. Bueno, por agora é o que quería decir. Obrigada. Pois moitas grazas, María, pola túa conferencia, e agora pasamos ao clásico turno de preguntas.
Así que se tedes algunha cuestión, levantade a man para que o noso compañeiro da aula vos achegue o micro. Vale, por aquí adiante hai unha cuestión. Hola, boa tarde. Que tal, boa tarde. Moitos parabéns polo relato. Gracias. Ademais, expresase usted moi ben. Gracias. Por lo menos faise entender que é o importante, non? É que son profesora de ensino secundario. Sí, pero non todos conseguen facerse entender. Eu queria facerlle unha pregunta a propósito de unha cousa que citou vostede dúas ou tres veces. Eu coñezo algo que ten o mesmo nome e que está próximo aquí en Pontevedra, pero me temo que non ten nada que ver. Bueno, vai. Que é a Granxa de Lenar? É un faladoiro, é un bar, unha cafetería na que se xuntaban, igual que despois iban a la Casa de las Flores tamén, e ademais en la Granxa de Lenar tamén se xestiou unha revista moi importante que foi a revista PAN, Poetas Andantes e Navegantes, na que traballaba Eduardo Dieste, Rafael e moitos dos amigos de Rianxo. No? Entón, aí pues, se xestaron moitas ideas en la Granxa de Lenar. Es decir, era un café literario onde se reunía todo este elenco de figuras irrepetibles, ¿no? Y ya me gustaría haber puesto orella algún día por allí. Una especie de café sillón, ¿no? Sí, sí, sí. Este, como era de esperar, no tiene nada que ver co que eu tiña na cabeza, pero de todas las maneras era una casualidad bastante extraordinaria. Porque en Pontevedra había, agora creo que non, agora está toda chea de maleza, unha especie de finca señorial aquí en Santa Margarita, na parroquia de Mourente, onde miña nai traballou desde que tuvo uso de razón hasta que casou, que se chamaba a Granxa de Lenar, curiosamente. E estuve buscando información pois nas redes e por aí non topo referencias. Pensei que tiña algo que ver, pero vexo que non. Pois non, sei. Quén sabe? Habería que investigar, a ver. Alguna cuestión máis? Será Madrid, claro. Pero bueno, iban galegos por alá, quen sabe. María, bos días, moitas grazas, moi ben. A ver si podo verte, porque teño aquí un señor diante que... Bien. Quería saber simplemente dúas cousas. Primeiro, con Rafael Dieste, dixexe que era unha persoa multifacética. Ten algo que ver con o grupo arxentino que despois creou as formas de Sargadelos? Punto primeiro. E con relación a María Zambrano, si tes noticia, gustaríame saber onde viviu tantos anos en Roma, en que barrio, que facía, ademais de escribir e mandar cartas. Grazas. Bueno, pues eu creo que en Roma viviu cerca de la plaza de España, creo, sí, na plaza do Popolo tamén, ¿no? Sí. Que por certo expulsaron por ter moitos gatos. E con respecto a Dieste... Perdona, os gatos en Roma están na Plaza Argentina. Sí, pois ela... Non vai a ser que confundamos. Ela era unha namorada de gatos e... Bueno, eu pues creo que máis ben foi tema político. Entonces estaría porque a expulsaron, pero bueno... E descoñezo si, desde logo, Dieste xuntábase en outro faladoiro, o Café Tortoni, en Bos Aires, onde pues, moitos amigos de Rianxo estaban ali, pero eu descoñezo ese dato, non o sei, non teño noticia deso. Alguna cuestión máis? Preguntábase tamén, non, María, sobre a proximidade, non, o grupo do laboratorio de formas. Pero acabo de decir que non, sí. non o coñezo, non o sei.
Non podo responder a iso. Políticamente non sei se había unha separación. Laboratorio de Formas, entendemos, Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane, e por outra banda, Afonso Castelao. Eu parto da base que había como certas distancias políticas. Sí, había. E mellor día este estaba un pouco máis a marxe, non? Deste... Sí, sí, bueno, el tiño que, o que di Casas, disidencia racional con moitos colegas do momento, porque defendía moito a lingua galega, pero dunha maneira moi forte, dende os primeiros escritos, pero non se sentía nacionalista. Falaba de galeguismo sin antenas. Máis na liña de Seoane, entón, de Luis Seoane, eu creo. Mira, aproveitando, bueno, parabéns de verdad polo relatorio magnífico, xenial, para os profesores de lingua e literatura galega sérvenos moitísimo, tomei moitísimas notas porque a verdade é que é moi, moi útil. Eu queria te preguntar, moitas veces falamos de Castelao como que foi o que realmente construiu o mapa espiritual da Galiza. Diríamos que a reflexión sobre o tempo levoume a pensar ese relato maravilloso dos arquivos do Trasno do Vello que quería velo tren. Entón, podíamos dicir que, de alguna maneira, Rafael Dieste construiu o mapa temporal da Galiza da súa época? Non me atrevo a contestar a eso, pero sí que tivo un discurso propio. Pero e que Dieste, igual que Zambrano, eran moi libres. Igual que outro día Fina Virulés falaba de Aren, ese espírito libre de non deixarse encasillar en partidos e demais, eles tampouco. Tiñan un discurso moi libre. Non tiñan afán proselitista nin de facer escola. E a súa concepción temporal, pois non creo que teña un eco en outros autores que eu saiba. Dese momento, claro. Moi ben, pois se non hai máis cuestións, pois rematamos pola sesión da tarde. Recordade que agora é o momento de firmar, quen teña que firmar, que continuamos a 8 ca ponencia da noite. Deica logo, vémonos despois, xa sabedes. Con Franco Berardi. Chao.